Hola, son Jorge, estudante do grau de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria no Campus Terra de Lugo. Son Rubén, estudante de Enxeñería Agrícola e Agroalimentaria no Campus Terra de Lugo, da USC. Elixín este grau porque ten múltiples saídas, como poden ser explotacións agrarias, industrias agroalimentarias, consultoras, xestión e control, seguridade alimentaria e moitas máis. Dentro deste grado, os dous primeiros anos son comuns a todos os estudantes. En terceiro e cuarto curso podes elixir entre 4 especialidades. Estas 4 especialidades son industrias agroalimentarias, hortofruticultura e xardinería, mecanización e construccións rurais e explotacións agrarias. Eu escollín industrias alimentarias, debido á multitude e á importancia destas en Galicia, como por exemplo son a láctea, a vinícola ou a cárnica. A Escola Politécnica Superior de Enxeñería está dotada de laboratorios, invernadoiros e diferentes espazos con equipos de vanguarda que fan que a docencia seña de moi boa calidade. O grau é habilitante, permíteche exercer de maneira oficial como enxeñeiro técnico agrícola. A cidade de Lugo, onde se encontra o Campus Terra, non só che ofrece sendeiros e paisaxes preciosos, senón que tamén che ofrece diversas actividades culturais e deportivas para poder disfrutar do teu tempo e lecer e ter unha experiencia universitaria inolvidable. Animaría a calquer estudante a que viñera ao Campus Terra, xa que ofrece múltiples opcións de ocio nun entorno natural e inmellorable.